Vou a contarvos o conto do enterrador. Esta é unha historia que eu, como xa vos dixen antes, pois como son así moi original, pois hai así como 11 anos, máis ou menos, unha cousa así, pois eu estaba deprimidísima. E vou vos dicir por qué. Bueno, vou a dicir, eu tiñame que casar. Punto, vale? Eu non tiña moitas ganas de casar. E resulta que, claro, eu, isto de que non tiña ganas de casar, e mala marchei, eu iba ao cemiterio, porque tiña que casarme. E eu iba a falar ali con meus avós e tal, e eu estaba, Dios mío, como hei de facer eu e tal. Bueno, total que eu oía un homiño que andaba por ali, pequeniño, que andaba a cantar sempre. E cantaba, soy minero de Arari. Bueno, non canto porque senón pode chover, despois se chove mañan é por miña culpa, non? Entón dicía, ai, Dios mío, este home que irreverente é, porque anda el sempre aquí a cantar e eu, este sitio é un sitio de ter formalidade. Entón eu saía e dixo, mira, rapariguinha, a ti por que andas a chorar? E dixo, eu ando a chorar porque estou triste. Pero usted por que está a cantar? Que isto non é un sitio para estar a cantar. E dixo, mira, toda a xente que está aquí enterrada en vida pois era xente alegre. Entón, pois non queren así mouchas, a isto que se chama dos mouchos, non queren mouchas como a ti, que veñan aquí a chorar. Entón, dirme, bueno, agarrou, que me disculpen os oyentes, pero estou fumando un pitillo. Resulta que claro, que dixo, mira, séntate aquí nunha sepultura, que che vou a contar como me viu a min a vocación de enterrador. E el tiña ali nun nicho, ou como alguén diría, nun nícharo, tiña nun nícharo o bocata e máis a botella de viño. Entón dicíache, mira, ti non quererás unha fichiña de viño e máis un anaquiño de pan? Dicía, non, eu non era por nada, para min un pouquiño de nocho dábame, porque a verdad, pa el era como os médicos, non? Que ainda que anden cas tripas, pois dallo mismo, pero aquilo era un pouco asqueroso. Pero bueno, alá me sentei e alá me contou el. E dis que hai moitísimos anos, pois, claro, ahora os rapaces, pois, adícanse a outras cousas, como ir al ciber, esas historias, pero daquela, pois, iban ás festas e logo pelexaban. E, bueno, pelexaban sempre pola mellor moza, porque eso... E xuntáronse tres pandillas, os de Bayona, os de Panxón e os de San Pedro. E entón, aquí na festa de San Xoán, pois, había unha que debía ser a mellor, e os tres cabecillas, por chamarlle de alguna maneira, pois, lle gustaba os tres. Empezaron a pelexar, bumba, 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 total, que un saiu tan mal parado que os poucos días morreu. E este home, pois agarrou e el dixo, bueno, mira que fomos burros, que fomos bestas e tal, que lle zumbamos tan forte que matamos o home este. E resulta que colleu e marchou ao cemiterio e ela empezou a dar voltas e a dar voltas, a pensar en todo aquilo que fixeran. E nisto estaba o enterrador que había ali, o enterrador propio, o que existía antes. Estaba facendo un burato na terra, sacando os osos, e puxos ali, na beira. E, bueno, para preparar o enterro que era pola tarde. Ela seguiu paseando e topou un sapo. E xa marchara o outro enterrador, o enterrador oficial, e ocurriuselle, cousa de rapaces, meter o sapo na calavera. Entón a calavera facía os movimentos extrañísimos e tal, pero claro, porque era o sapo que quería fuxir. Bueno, total, el marchou para casa, non se decatou de nada, e pola tarde chegou a hora do enterro e viñan, porque despois cando tal, eran todos amigos e viñan os de Bayona, os de Panxón, os de San Pedro, estaban todos xuntillos ali. Entón, claro, chegaron todos, el cortejo fúnebre,
el cura principiando ou de principiante ou non, de principiante non, de presidente, ai, Jesús de mi vida, que me poño de los nervios. Bueno, e ali das ceremonias, total que claro, cando chegan ali e miran aquela calavera que non deixaba de dar abanicazos para diante, para atrás e para todos os lados, soltaron a caixa e pias para que te quiera ali non quedou nin quen, nada. Bueno, pero este homiño, como sabía que fora el o que metera ali o sapo, dixo, pero este é un parvo só. Entón, claro, el agarrou, mirou ali solo, topouse ali co cadaleito, empurrou-no, meteu ali enriba, boteu os huesos e tal, e tapou. E ti que pasaron os días e mirou que a terra trimillicaba. E dixo, coño, está a terra trimillicar? E dixo, ha de ser o sapo. E dixo, non, o sapo xa tuvo tempo para sair, ó. Entón, pois, bueno, que la agarrou e como non lle daba nada medo, pois puxose a cantar. E foi donde lle viu el eso del soy minero, e cantou, e a terra paraba de trimillicar. A cousa era que xuntou aos dous mortos, e tantos mortos como os vivos queren o seu propio espacio. E el cantando, el estuvo ali e exigiu. O enterrador que estaba ali agarrou e dixo que ele nunca máis entraba no cemiterio e marchou e embarcou po mar. Como quedou o posto baleiro, dixo el, pois pa min, e aí quedou e tal, e dai lle viu el a vocación de enterrador. E este home que despois me consolou porque logo falou comigo moitas veces, pois eu fixenlles este conto porque creo que é como en homenaxe a él que o merece. A pregunta está fácil, ¿no? De esto que son estas historias de as inventas ti ou realmente teñen algo que ver ca realidade? Esta historia é real como la mesma vida. Contada por este home que me contou a min. Esta historia é real. Pero a historia máis ou menos completa? A historia completa, sí. A historia foi, exactamente, a historia foi eso, que eu andaba polo cemiterio e tal, e este home, pois, decía sempre que el cantaba porque decía que bueno, que os que estaban ali que non eran tristes, entón el tiña aquilo e tal, e eso, e era un home que se pasou a vida e ademais que estaba ali encantado co seu traballo e feliz, e cantando e os mortos para que eles estuveran contentos tamén. Entón, a maioría das historias que as sacas de experiencias reales ou son algunhas inventadas, basaste en historias? Algunhas, pois claro, despois poño un pouco de imaginación tamén. Claro. Porque, bueno, o do sapo, como comprenderendes, eso sí que era trola, o resto non. Pero do sapo sí, o do sapo sí. Digo, xa non sei o que dixo. A historia sí, o enterrador sí, o sapo, o sea, o de que a terra se movera, o do sapo, pois foi, eso sí que foi un detalle que ele sí que me contou que metera na calavera e tal, pero non se movía, ni saltaba, ni daba... Que sí que se movía, que os outros marcharon, pero que despois que a terra se seguira movendo, non. Moi ben. Todo que sea a túa etapa de contacontos, logo tes moita experiencia en distintos actividades, en distintos centros. Levas a tempo traballando neste mundo, non? Non, empecé hai un ano máis ou menos. Hai un ano. Pero antes estuveche moi vinculada ao teatro, non? Sí, ao teatro, sí. Empezaras aquí en Nigrán. En Nigrán con Alicia Borrás, representamos en Camos as 7 cabriñas e máis o lobo. Para min foi maravilloso porque foi os primeiros aplausos que tiven e hasta me pediron autógrafos, o sea, que para min foi grandioso, de verdad, foi un orgasmiño mental, con todos os perdones. Tamén estuveche na Escola Municipal de Teatro de Gondomar, non? Sí, con Armando González Freiría. Sí. Desa experiencia tamén? Moi boa porque sempre faz amigos e Armando tamén é un bo profesor, un bo mestre e unha gran persoa. E o salto de teatro a contacontos cando pegas?
Como te das conta de que tiñes esa cualidade? Bueno, pois en realidad pois non tiña nin idea. A mí me gustaba, eu contaballe contos aos nenos e tal, pero non tiña pois nin idea, pero de repente dixeronme, mira, hai un taller de contacontos en Madrid. E dixen, pois vou, porque pero máis que nada era para ver como era e tal. E contei, pois era Francisco Garzón Céspedes, un cubano, e fixen o taller e foi cando contei o primeiro conto, que foi esa historia de lagarto que tenía costumbre de cenar as súas mujeres, de Galiano, que tiña que preparar e tal, en castelán e todas estas historias. E o que foi así como un pouco alucinante para min, que cando rematei a historia, que os grupos son de 15, pois este señor dixo brillante, e eu quedei alucinada porque para min era así. De todas maneiras, logo vin e me dixeron xa de outro taller que había en Lira con José Campanari, Lira, en Carnota. Entón fixen ese outro taller con Campanari. E bueno, e a verdad que as referencias que eles tiñan de Garzón Céspedes, pois como moi dictador, moi así, o sea, que non eran moi boas, non? E eu dixen que, bueno, que eu acababa de facer un taller con este home, pero, bueno, e mirei ali a outra xente que estaba, que en ese taller estaba tamén Carlos Blanco, estaba Camila Bosa de Mareas Vivas, anduvo por ali. Carlos Blanco tamén, personaxe de Mareas Vivas. De Mareas Vivas, sí. O abogado. Sí, Ladislao Couto. E estaba esta Pilar Pereira, que está ahora tamén en Rías Baixas, pero que nos estuvo facendo de cociñeira, que é unha excelente cociñeira, por certo. Abelino de Ollo Moltramía, moita xente vinculada ao teatro. Abelino, a min, vamos, para min é un ser maravilloso. Os contacontos nos últimos 10 anos ou algo así cando empezaron a despuntar, non? Totalmente, eu creo que antes é que non oías para nada de nada. Porque agora hai algúns que incluso, bueno, que son moi coñecidos, que pasean, actúan moito. Cándido Pazó, Kiko Cadaval, Paula Carballeira, eu que sei, ahora mesmo Ana Carreira, Abelino, non sei, hai Carlos Blanco, Patricia Vázquez, non sei, aí ao mellor se me quedará por aí seguramente algún. Todo isto dos contacontos actuales, non? Sí. Que veñen máis por unha tradición que existía na cultura galega, que se redescubre agora, ou é o efecto dos talleres semi-teatrais? Pois a verdade non o sei, porque eu penso que un pouco que como genético, non? Que de feito é que eu cando contei ali en Lira, parece que son unha presumida que estou agora chuleándome, pois pasei automáticamente o conto do lagarto, pois metino aquí en Bayona e fixen unha historia de aquí. E logo pois eso, pero entón cando empecé, despois falando, como estaba falando antes con vos, pois díxome Campanari, dixo ti eres unha narradora, e entón eu quedei así como media sorprendida porque non o sabía, pero é que meu avó Pepo Périto, pois este home, pois a xente reuníase ao redor del e el sempre contaba historias. Sí, unha tradición sí que hai desde medieval, non? El contaba sempre e tal, e a veces Pepe, contanos algo e tal, e sempre contaba. O que pasa é que, por exemplo, a tradición de contar contos foi mantívose durante os anos dende os 30 para adiante por parte dos escritores, non? Sí. Facían estes relatos curtos, por exemplo, algúns xeniales, Fole, por exemplo, os contos de Fole, non? Xeniais. Era a tradición literaria, non? Pero ahora, nestes 10 últimos anos, aparece a recuperación do contador. Ahora, claro, non hai lareira para contar e contase subido a un escenario, un pub ou nun instituto, claro. En calquer sitio. Antes, as lareiras, as viñas, eu recordo, pois, cando ibas a vindimar, que debaixo da viña, pois, a xente iba e iban contando tamén historias, ou no campo, cando ibas a labrar, ou estes rollos sempre, que sempre había na matanza do porco,
había esas datas especiais donde a xente As esfoliadas, no millo, exactamente, nas moiñadas, non? que se Hai certos reunían e momentos que... onde se reunía comunidades rurais e, bueno, pois a forma de divertirse ou era pois o cántico ou contar relatos, non? Sí, exactamente. Pero o que extraña, bueno, que nunha sociedade superficial, nunha sociedade mediática, nunha sociedade de audiovisuais, de máis media, o interés que de repente desperta o contacontos hasta o punto de que algúns dos que citaxe, non, Kiko, incluso protagonista dunha película donde xira, en definitiva, a película en torno aos contos que ele vai contando, non? Sí. Eu a experiencia incluso que teño nos institutos teño visto a Cándido Pazón no instituto noso, por exemplo, e hai 200 rapaces mirando, 250 ou algo por estilo, e están encandilados mellor que a televisión ou que nada por estilo, están... Con Nieves tamén tuvemos experiencias por aquí, tamén ten na mesma asociación de veciños en San Pedro, que cando foche que nos pensábamos que iba a ser algo, bueno, pois algo que iba a ser así máis ou menos acollido dunha maneira tal, foi moi de agradecer, pero hubo un cheo tan grande, a xente reía tanto que verdadeiramente parecía que caía abaixo a asociación de veciños. E o contacontos improvisa ou tes moi elaborado? Non, improvisa sempre. Sempre, porque ademais depende tamén do día que teñas e tal. E do ambiente, da recepción. Exactamente, pois ao mellor te sintes pois máis acollida, te sintes como eso, como con máis confianza, e eres capaz de soltarte ti máis. Eu nunca contei un conto da mesma maneira, nunca. Pero a estrutura do conto é elaborada. A estrutura do conto é a mesma, pero bueno, pero sempre despois ou lle metes unhas cousas ou lle quitas outras, pero sempre... E o do lagarto temos tempo para temos tempo. Bueno, pois ao mellor, pois sí, podemos, veña. Bueno, na vila de Bayona hai moitísimos anos había un home riquísimo. Era un home tan rico que decían que antes se acabaría a area da playa que os cartos na casa do Ochoa. Este señor era o señor Ochoa. Pero este home tan rico non tiña herdeiro. E entón, pois, claro, a muller estaba desesperada e pasaba todos os días metida na iglesia pedíndolle a Dios a gracia dun herdeiro. E puñalle velas a todos os santos. E entón Dios, cansado daquela pesada, ou por divina misericordia, mandoulle o rapaz e chegou a alegría. Pero o rapaz era mitad xente e mitad lagarto. Bueno, quedaron un pouquiño sorprendidos, pero era tanta ansia que tiñan que, bueno, conformáronse. Total que non o iban a mandar a un colexio normal porque pola crueldade infantil non fora a ser que o menospreciaran ou así, e como eran tan ricos, mandaronlle os millores profes a casa. E o rapaz aprendeu a ler, pero claro, con aqueles pezuños non podía escribir. Total que estaba medio aburrido e aos 18 anos pediu muller. E o pai, como era tan rico, buscoulle unha, non había problemas. Pero o día da noite de bodas, el abalanzouse sobre aquela muller e papouna. E a mañán, cando entraron os criados, atoparon un viudo rodeado de huesiños. Ai, Dios mío de mi vida, aquilo era terrible. Pero bueno, non podían decir nada porque era el señorito. Total, que colleu e el dixo que quería outra muller. E dixo o pai, si fillo, si. Empezou a buscar e se hubo outra e outra e outra, pero logo as raparigas dixeron, cuidado que primeiro eu pelexo, que este vai nos papar, entón nada de nada. Bueno, pasou así o tempo e tal, e el aburríase moito. Entón agarrou e marchaba á playa de Santa Marta a dormir a sesta. E un día topou ali a unha muller que tiña lentes e tiña os pés agachadiños na area e estaba lendo un libro. E el preguntoulle, que lees? E ela lle di, lendas. E para que sirven? Acompañan, di ela. E dixo, bueno, eu tamén sei ler, pero bueno, os pezuños meus, escribir non, tal. E dixo, bueno, e ti onde é só? Pero nisto foi a mirar e xa non estaba. Pasou do mico siguiente e alá volveu a topar. Este día ali estaba ela mirando po mar, pero non tiña libro. Os antiollos sí, porque xa saben que os necesitamos, pois temos que necesitalos sempre, e antes non había lentillas. Entón, pois, dixolle, mira,
eu é que son rico pero humilde, e o destino é moi cruel comigo, é cara que enviude sempre, pero eu teño gana de formar unha familia, entón, dixo, mira, todo isto que miras é de meu pai, e ela soltou así o pelo e puxos a bailar como se vira a chover. Entón ela arrimouse a ela e dixolle, mira, podesme facer un favor? E dixo, ti dirás, mira, rascame as costas só, que eu con estes pezuñiños non chego. Entón dixo ela, pois sí, e pouxolle así a manciña e dixolle, ai, é unha seda. Eu senti un gustinho e dixo, ai, que gustinho. Bueno, un orgasmiño mental. Bueno, total, que dixolle, pero ti onde és? Volveu a mirar, non estaba. Bueno, que disgusto. Empezou a buscala por todos os lados, pois canaverales por todas as partes, pero a rapariga non aparecía. E os criados, nada. Nin outro domingo, nin nada, aquela muller, nadie sabía nada dela, desapareceu, dixo el, bueno. O rapaz entrou nunha depresión, meteuse na cama, non había maneira de levantalo. Oía só a música de un paisa que lle vendera por ali, el quedara según aquela canción que di, sempre me voy a enamorar de quien de mí no se enamora. Bueno, esas cousas, non? E entón, claro, e despois, pero claro, os pais dixeron, ai, mira, dígoche que vamos a quedar sin fillo. Alá chamaron os bruxos, os millores médicos, bueno, ali viu o millor do millor. Pero, aquilo era un declive tan grande que ele non quería vivir, porque ele necesitaba aquela muller que lle roubara a alma e man la calma. E un día, cando xa estaba así deterioradinho de todo que xa non podía máis, o corazón dixo lle que a iba a topar. E ela foi arrastrándose, alá como pudo, e ela chegou ata a praia de Santa Marta, e ali a topou. Ela, bueno, ela bendita alma. Bueno, chegou ali e declarouse, e dixolle, flor de pitiminí, palomitas que malocas, me muer por las mieles de tu boca. Bueno, esas cousas todas que din os namorados, a mí nunca máis dixeron, pero, en fin, bueno, punto e aparte. Total, que dixolle que si quería casar, e ela dixolle que si, quería casar. E viuse a boda. Fixos unha boda que nin ladrar as infantas, nin Rosnito, nin ninguna, foi igual. Aquilo, el parador, bueno, contratado, o obispo, a colegiata, por favor, porque non, aquilo, a dun sedio que se chamaba o rapaz que non vos lo dixen, bueno, hasta puxo un pelexo novo, e ela con aquel vestido de encaixes e guapisma tal. Contrataron a orquesta para ir de noia, que dis que a mellor de todas. E despois de rodar marisco, champán e viño para todo o mundo, ao chegar a hora da verdad, e cando estaban na suite do parador, el díxolle, toma meu corazón, pisos sen compasión. E ela deixou caer así o vestido, quitou as gafas e díxolle, déxate de mariconadas, gelipollas, e ven! E agarrouno, e arrincou e aquela piel de lagarto, e abrazouno, e por primeira vez Dulcinio tuvo o seu orgasmiño natural, e quedou dormido ao lado do corpo daquela muller, e soñou por primeira vez na vida. E ela, pouquinho a pouco, en silencio, empezou a papalo, empezando polo rabo do lagarto, entendámonos ben, moi amodiño, por si despertaba que non fora a levar unha mala impresión, e es que el que hierro mata, a hierro muere. Moi ben, moi ben. Estes contos van nos deixar casi sin programa, non? Casi sin tempo. Non sei se temos... Quen é máis receptivo á hora do público? A xente maior ou os nenos? Porque tamén contas para nenos. Sí, a min é que me gusta igual, o sea, que a xente maior a min encántame contar para xente maior, pero para nenos tamén. Para min, para nenos tamén é unha delicia contar, porque os nenos, o que pasa, os maiores, cando contas mal, están calados. E os nenos, cando contas mal, fan as pitadas, e tal, e entón xa sabes que estás contando mal, porque son moi críticos. Son máis espontáneos. Son espontáneos, e entón non aí cando hai unha contada de nenos, a veces se traballa máis unha contada de nenos que de adultos, precisamente porque os nenos non pasan ninguna.
todas formas, o silencio dos adultos tamén debe ser Tremendo. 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 E a veces miras unha cara que non eres capaz de arrancar nin unha risa nin por nada. Bueno, Pero intentas aí, dices, vamos. Intentas e vas tira por todas, pero bueno, a min a verdad que me pasou que non foi tan ruín, pero na Coruña, no bar de Lorrón, me sentín bastante desolada, estaba moi cansa porque estaba contando na Feira do Libro de Santiago e a min os contos eu tiña para contar 2 horas e nunha hora contei todo. Entón, pero contar contei, que foi o máis importante. E de todos os sitios que tes estado, en cantidad de pubs, Casa da Cultura de Ourense, Viva Zapata, algunha experiencia super positiva, acabas de contar a negativa, algún sitio onde te encontraras realmente comunicando co público? Hai moitos, pero foi a primeira vez que contei no Viva Zapata, que contei este conto do lagarto, me sentín moi ben, e outra vez que contei con Ana Carreira e Esmeralda en Ourense, foi unha contada maravillosa, unha contada destas que saís co corazón engrandecido total. Chamadeslle contada? Sí. Contada, pero é un término así do gremio, non? Eu creo que sí. Sí, moi ben. E o futuro dos contacontos, así a nivel profesional, que posibilidades ten? O futuro do presente, casi, non? Eu me parece que, bueno, hai xente que xa ten un caché, que ten un nome, que ten xa que eso, pero non é algo que é moi inestable. É algo que, bueno, que hoxe o mellor contratante, pero o mellor pasa un mes, o mellor tes unha, eu este verán contei todo o verán. Ahora, desde o 31 de agosto ata agora ainda non contei nada. Te planteas un futuro profesional o futuro do presente, como decíamos antes, como contacontes, eso pode chegar a ser unha utopía ou pode chegar a ser unha realidade? Eu creo que pode chegar a ser unha realidade, pero non me vou a facer rica. Bueno, non nos facemos ricos casi ningún, o sea, con pero me gustaría que fora realidade. Actividades vinculadas á cultura, que isto é unha forma tamén de transmisión de cultura oral, difícil facerse rico. Sí, pero bueno, pero de todas maneiras eu xa non me plantexo facerme rica, pero sí que me plantexo seguir contando. Un contacontos ao final un conservador, non? De tradicións, de contos, de historias de un pobo que debía ser de alguna maneira da relación humana, que é unha parte que se está perdendo, non? O sea, cada vez somos máis individualistas, menos en relación, e este tipo de actividades é moi interesante, non? No Valmiñor encontras algún tipo de apoio ou é donde menos atopa? Eu precisamente no Valmiñor non topo ningún tipo de apoio, pero bueno, cuidado, minto porque eu contei no Marrucho e contei no Mirador e así, pero bueno, como a mellor polas institucións, se nos referimos a eso, non. Pero o contador de contos necesita verse, non? O conto necesita... Eu creo que o conto, sí, que gana moitísimo máis, porque eu agora contei estas historias, pero de todas maneiras a mí se me ven... Claro. Creo que teño máis expresividade. Faz de pé. De pé, sempre de pé, e sin micrófono. Sin micrófono gesticulando, non? Sí. Vamos a rematar, non nos queda máis remedio, porque xa pasa un minuto, xa está ali Marcelo e Óscar mirándonos de reollo, como ben dixen ao principio. Non sei como continuarán estas leiras, estas lerias, xa non sei se fago a propósito ou fago a broma, pero me pasa todos os fines de semana o mismo. Bueno, en principio creo que nada, pois, a presencia de Marita, moitísimas gracias por estar aquí. Gracias a vos. Gracias por contar con estes maravillosos profesionais que están aquí na radio. E, bueno, pois... Esperar vernos a próxima semana. Moi ben. Ata luz que ven. Ata luz.